Señor ministro, debatemos aínda a semana pasada sobre este asunto e, por tanto, non vou reiterar os argumentos, especialmente en relación coa importancia que a P9 ten para o noso país, para Galiza, e, por tanto, tamén as consecuencias que implica ter unha autoestrada coas peaxes máis altas do Estado español e cunha concesión de longa duración de 75 anos para todos os galegos e galegas e para o tecido productivo e empresarial do noso país. Vostede mesmo fixo referencia a iso, por tanto, parto de que é consciente de que é así e, ademais, recoñeceu que isto é unha inxustiza. Unha inxustiza que se estende a discriminación cando constatamos, datos que vostede acaba de facilitar, que no período 2018-2023 1.029 kilómetros de autoestradas de peaxe pasaron a ser libres sen pagamento, en canto na Galiza continuamos con máis de 200 kilómetros que articulan o conxunto do noso país en que temos que continuar pagando peaxe. Se non o remediamos, e espero que sí o fagamos até o ano 2048. É unha injustiza e é unha discriminación. Vostede recoñece isto e, no entanto, pois continúa asegurando que non é posible o rescate. Nos dicímoslle que sí. Para iso, para que non sigamos falando nin sobre estudos de parte, nin sobre vaguedades, lle pedimos máis unha vez, esperemos que hoxe se xa aprobada de novo esta moción, que o Ministerio faga un estudo propio, que cuantifique cal vai ser o custo desa recuperación para o público da AP9. Nos temos a certeza de que vai ser non só beneficiosa para os galegos e galegas, que sí, sino tamén vantaxosa para as arcas públicas. E aquí xa se deron algúns datos. Eu mesmo os dei onte na defensa da moción do Bloque Nacionalista Galego. A cuantificación que se fai das bonificacións que xa existían até o ano 2048 sobrepasa os 2.300 millóns de euros. Se a iso engadimos as peaxes na sombra, estamos falando unha cantidade que supera os 3.000 millóns de euros. Por tanto, estamos falando de cuantías que prácticamente con absoluta certeza van sobardar o que pode implicar o custo de recuperación desa autoestrada. Para além de que está no horizonte, e todos o sabemos porque hai precedentes, que hai un procedimento de infracción da Comisión Europea que se vostedes o levan ao Tribunal de Justiza da Unión Europea, non deberían facelo, vai acabar cunha sentenza que obrigue a recuperar a P9. Non nos obriguen aos galegos e galegas a continuar pagando, actúen por propia iniciativa. En segundo lugar, en relación coas bonificacións, que vostede di que son sen precedentes, sí, ten razón, son bonificacións sen precedentes, houve outras anteriores que foron moi parciais, estas son de carácter xeral. O BNG levou, como sempre fixo, a proposta á negociación co Partido Socialista dunha P9 galega libre de peaxes, pero non somos conscientes de que cando se trata de negociar entre as partes, pois hai que buscar un punto de encontro. E ese punto de encontro posible foi esas bonificacións que están en vigor desde o ano 2021 e que foron moi útiles para aliviar a carga dos galegos e galegas. E agradecémoslle sinceramente a negociación co Partido Socialista dunha P9 galega libre de peaxes, pero non somos conscientes de que cando se trata de negociar entre as partes, pois hai que buscar un punto de encontro. E ese punto de encontro posible foi esas bonificacións que están en vigor desde o ano 2021 e que foron moi útiles para aliviar a carga dos galegos e galegas. E agradecémoslle sinceramente que vostedes se comprometese aquí e que cumprise xa aprobando o trámite de urxencia para que se poñan en marcha canto antes as previstas no acordo de investidura BNG Partido Socialista do ano 2023, que se poñan en marcha este ano, porque creo que o conxunto dos galegos e galegas non lo van a agradecer. Pero tamén insistimos que esta non pode ser a solución definitiva. A solución definitiva é o rescate. E en relación coa transferencia, en fin, eu si quere doulle a volta ao argumento, non vou entrar en que é máis importante, pero doulle a volta ao argumento. Vai funcionar peor porque este é a máis da administración galega? Eu estou seguro que non. E non me diga que agora goberna o Partido Popular.
porque este tipo de cuestión non se poden valorar en función de quen goberna en cada momento. Para além de que teña vostede a certeza que, coñecidas as tendencias, o Partido Popular ten os días contados no goberno galego. Non lle caiba ninguna dúbida de que non van permanecer moito tempo no goberno galego. E unha última cuestión que, como vexo que acaba o tempo, pois seguramente farei referencia a ela na réplica. En todo caso, alegrámonos de que o Partido Popular rectificase as súas políticas en relación da AP9. A dúbida que nos queda é se é unha rectificación sincera ou é simplemente porque agora están na oposición e actúan de maneira diferente que cando están no goberno. Moito obrigado.